e o que fan é baleirar coa corteza, forman estes cilindros coa corteza das árbores e metenlle esta tapa. Claro, cando vin, deu unha volta a cabeza e dixen, hostia, que está aquí a... E nós queríamos utilizar a madeira curvada, o contrachapado curvado, non? Facer unha base con dúas partes, o sobre... E, bueno, este son os primeiros prototipos, maquetas. O do lado... O de esquerdo, non sei se se aprecia, pero está feito en cartón corrugado. No estudio, claro, non tiñamos acceso a curvar madeira. Pero puidemos comprobar que co cartón corrugado, aínda así, ti podías poñerte sobre o taburete e eso resistía. O que nos daba señal de que podíamos traballar unha lámina moi fina de madeira e para ter a resistencia adecuada, non? Estructuralmente dábanos a señal que funcionaba. E a outra imaxe é un dos primeiros prototipos que fixemos xa en madeira. Este é un pouco o resultado. A cousa foi que, traballando o molde da madeira curvada, facendo un único molde, podíamos mecanizar a madeira e darlle diferentes alturas para traballar, pois, por exemplo, taburetes de 45 e de 35 ou mesas, e cambiando, digamos, o tamaño dos sobres, tiñamos unha colección máis, digamos, máis polivalente, non? Que podía, e claro, podías ter unha estética moi nórdica, digamos, con madeiras claras, con chapas claras, pero despois podías ter algo máis colorido, non? Con isto foi o primeiro recoñecemento que tivemos de Best of the Year da revista Interior Design de Estados Unidos. E, bueno, outro exemplo é esta fundación de Elisa Urquijo Arquitectos, no que aplicaron, digamos, este mobiliario para un espacio infantil. Claro, depende da estética que lle des á mesa ou o produto, pode ter un, digamos, funcionar dun espacio ou outro. Fai pouco estiven en Mallorca e cando cheguei ao aeroporto vin que nunha zona que estaba destinada a infantil estaba cheo destas pezas, non? E por outro lado, atópalo tamén en outros interiorismos pois menos característicos. O seguinte proxecto foi este, o Elephant. Seguíamos facendo taburetes e pús. O sea, desde entonces non fixemos un sofá, pero bueno, xa hai máis diseñadores na empresa que fan sofás. Este proxecto xurdiu das visitas aos museos. Este é un museo de Ámsterdam e observando os bancos que tiñan nos museos, a min a verdade que daba má sensación de que eran demasiado sobrios e pouco confortables. Eran de estructura de ferro, tiñan algo de madeira, pero non, digamos que non había, digamos, algo cercano, non? Unha cousa máis cómoda e tal. Entón, bueno, empezamos a traballar esta idea de modulación e color. Para nós eso era moi importante. E, bueno, despois de varios bocetos, pensando en... Fixemos un primeiro prototipo. Para nós é moi importante que, en canto hai unha forma máis ou menos acertada, que creemos que pode funcionar, é ir ao taller directamente, porque no prototipo é onde ves, digamos, onde funcionan as cousas. Podes facer un 3D, podes ter unha visualización estupenda, hiperrealista, pero no taller é cando empeza o traballo de verdade tamén. Entón, bueno, dímonos de conta que era unha peza como moi pesada visualmente, e despois había detalles, como por exemplo, non sei se... esta contracurva de aquí non acababa de ser do noso agrado, daba problemas a hora de tapizar, tiñamos que utilizar cremalleras, bueno, unha serie de cousas que non favorecía o deseño. Entón, volvemos ao estudio e con nosos medios fixemos esta peza, quitamos esa base que lle daba moito peso visual e físico e integramos estas patiñas moi suaves, moi estreitas, que parece que, bueno, non están nin apoiada, bueno, a peza, non? Primeiros prototipos xa con esta configuración, diferentes acabados no metal, incluímos esta bandexa de madeira, fixemos mostras de colores, estudios de color, de materiais, e, bueno, aquí podedes ver un pouco o resultado, non?
e a versatilidade que pode dar todo o sistema. E, curiosamente, un dos primeiros proxectos no que se aplicou o produto foi nun museo. Este é o Museo Aga Khan de Toronto, de Fumiko Maki, un premio Pritzker de arquitectura. E, bueno, aquí podedes ver, aínda que as fotos non o indican moito, pero, bueno, aquí está todo cheo de puffs e taburetes desta colección. E a verdade é que é curioso, non? Cando tes unha idea, tes unha, digamos, a túa concepción de produto, como pensas os muebles e tal, que despois veña un estudio de arquitectura desta talla e que comparta eses valores, xa indica que algo estás facendo ben. Máis proxectos que desarrollamos con Sancal foron algúns exercicios un poquinho máis conceptuais, que como era este especie de teito acústico que nos pediron, inspirado nas tartanas valencianas, que son eses carros que víades antes na imaxe. Bueno, aplicábamos esta estructura de madeira con este texido que é un laminado que é fonoabsorbente e, bueno, o que fai é, bueno, cumple as súas funcións acústicas para espacios de traballo. Estas son as oficinas principais de Sancal. Ben, un dos últimos, bueno, quedan dous proxectos con Sancal. Como vedes, a relación levamos máis de 10 anos traballando con eles. E iso tamén é moi importante, non? Porque vas medrando conxuntamente. E iso, pois, ás veces o que facilita é cando hai un novo encargo, pois, o mellor non fai falta nin que che manden un brief por escrito. A través dunha conversa poden xurdir ideas de novos proxectos, non? Este proxecto de feito foi a primeira cadeira que diseñei. É unha cadeira, bueno, Sancal en aquel momento cumplía 40 anos e querían lanzar unha cadeira en estructura de madeira maciza e tabuleiro curvado, contrachapado, perdón. Previa da experiencia anterior daqueles taburetes e da madeira curvada, o que planteamos foi fabricar un único molde e ter 4 sillas diferentes, xogando coa forma dos respaldos. É dicir, nos mecanizamos o respaldo e despois, perdón, curvamos o asiento e despois mecanizamos a forma do respaldo e o asiento. O asiento é igual, pero o que cambia é isto, non? O respaldo é casi como o frontal dun coche, é a cara da silla. Entón, aí é moi importante tamén a estética deso, non? Entón, como cumplía 40 anos, collemos, digamos, ítems estéticos de 4 décadas importantes do deseño de mobiliario e aplicámolos ao respaldo. Estas son as primeiras maquetas no estudio, que estaban feitas de poliestireno blanco e fores, e, digamos, este é o resultado, vale? Como vedes, a idea é que haxa unha personalización do produto importante, é dicir, que veña un interiorista, un arquitecto e que decida colores, formas e materiais. Podedes vos facer da cantidade de sillas diferentes que podíamos ter. Creo que algunha vez fixemos un cálculo entre os tecidos que ten a empresa no catálogo, as cores, os materiais, creo que podíamos chegar a 500 e pico sillas diferentes. Entón, claro, é con un só molde. E, bueno, aquí vedes, pois, diferentes interiorismos. Pois isto en Suecia, nun hotel, isto unha cafetería en San Petersburgo. Como cambia, non? O estilo según o produto. Ben, como último proxecto con Sancal, aquí xa íbamos medrando de escala, íbamos de taburetes a cadeiras e agora o que nos pedían era unha butaca, un sillón. As palabras textuais da directora de deseño foi: quiero un sillón en el que me pueda esclafar, utilizou esta palabra, cando llego a casa. É dicir, caer e descansar. Moi cómodo. Bueno, comenzamos a bocetar,
así era unha das imaxes de presentación que utilizamos no proxecto, en bocetos, pequenas marquetas de cartulina. Había unha cousa que nos gustaba, que era o tema do caparazón, algo que te recollera, non? Nunha das conversas, Santiago Castaño, o fundador da empresa, estábamos falando deste tema dos sillóns, e claro, o máis importante para nós como punto de partida era traballar a ergonomía. Por que? Santiago, cando ti és unha persona dun 1,60 m escaso, como no meu caso, no de Santiago, séntaste nun sillón, pero falo de sillóns iconos, e ves que non acabas de estar cómodo por as medidas, etc., ou en transporte público. Dixemos, bueno, o reto é facer un sillón no que un australiano de 1,90 m ou un señor de Murcia de 1,60 m poidan estar cómodos. Bueno, eso foi, digamos, a excusa, a gracia para empezar a traballar. E isto foi o comezo do traballo. Este Frankenstein foi o que nos axudou a quitar espuma, poñer espuma, meter madeira, probar a sentada, coller, digamos, o perfil desta sentada era que nos marcaba se íbamos polo camiño correcto para... Entón, nos permitía, pois eso, quitar cartón, meter, sentar, probar, etc. Eso é no taller da empresa. Estivemos un par de días traballando ali e, bueno, unha vez tiñamos definido isto, xa empezamos a traballar a butaca de dentro para fora. Empezar a bocetar detalles, como construíla, como fabricala, en este caso iba con unha estructura interna de inxección de poliuretano, despois tapizada, colores, acabados, máis maquetas de proporción e detalle de cara ao exterior, 3Ds, bueno, para visualizar un pouco a estética que iba collendo, non? Este é o resultado. Traballamos, digamos, en dúas partes, porque realmente a min o que me interesaba era que, facendo esta inversión, o produto tiveira percorrido, é dicir, que non se quedara solamente nun sillón, sino que toda a inversión que facíamos se pudiera aproveitar para ampliar a colección. E aquí veredes como. Bueno, primeiro, a estructura das patas era unha estructura feita en pletina metálica e madeira, para permitir o tema de acabados de diferentes colores, uso de dous materiais, resistencia, forma. Despois, o tapizado, como xa decía, e fixemos, digamos, a butaca, o reposapés e unha mesiña. Quitándolle o reposacabezas á butaca, tiñas outra modalidade de butaca máis aberta para espacios colectivos, etc. Fixemos as mesas auxiliares coa mesma estructura da pata. E, bueno, no primeiro ano que presentamos a butaca, deronnos outro recoñecemento no Best of the Year. E a min chegoume esta imaxe dun cliente asiático que ten unha casa en Japón. E, bueno, aí o tipo escláfase, como decía Esther, a disfrutar da neve, non? Con esta ansia de aproveitalo todo, o que fixemos, bueno, o mercado, despois da presentación en Milán do sillón, o mercado pedíanos unha butaca dun formato máis pequeno para habitaciones de hotéis, etc. E o que fixemos foi recoller os reposacabezas e o asento do reposapés e xuntalos e facer unha versión mini da tortuga, vale? Volvendo a reutilizar moldes. E todo isto ven de reutilizar os moldes dos xarróns de Manises. Este concepto sempre está moi presente na concepción de produto de estudio. Aquí vedes a presentación en Milán. E xa rizando rizo, xa me dixeron, con este produto xa me dixeron, xa está, ya non podemos aprovechar máis la colección. Coas patas fixemos unha colección de mesas de tabuas de comedor, vale, co sistema constructivo das patas.
Ben, outros proxectos con outros clientes, neste caso Movenia, que está especializada en mobles de comedor e dormitorio, encargáronos facer unha colección de dormitorio, fixemos esta cama, queríamos que fose como unha illa, é dicir, que tiveras todo ali, as mesiñas auxiliares, os contenedores para deixar coxíns ou libros, etc. É configurable, é dicir, podías ter a configuración básica, podías ter unhas mesiñas e podías ter un taboleiro tapizado, etc. Vale? Outros proxectos, neste caso aquí en Sargadelos, encargáronos fai uns anos diseñar unha baixela, estaba inspirada, digamos, nas texturas do mar. O que fixemos foi xeometrizar estas texturas e aplicalo na baixela, non? Aquí podes ver, bueno, unha imaxe do resultado. Abrindo un capítulo facendo referencia á artesanía, despois de esas experiencias en Valencia e con Sargadelos, chamáronos de outra marca que se chama La Cartuja de Sevilla, non sei se a coñecedes, pero bueno, é unha marca centenaria, que o que fan é este tipo de baixelas moi diferentes do que se fai aquí en Galicia, en Sargadelos, que teñen estes motivos, digamos, barrocos, escenas tal, moi referentes que fan referencia á porcelana inglesa ou francesa. O sea, é dicir, esta empresa de feito foi fundada por un enxeñeiro inglés no 1841, como podedes ver aí. E claro, eu topeime cunha realidade, bueno, puden ver a fábrica histórica, que agora é un museo de arte contemporáneo. Estes son os fornos que diseñou Pickman, o enxeñeiro fundador, e pareceronme moi curiosos formalmente, non? Estas aberturas, estas portas que tiñan e todo isto. Bueno, foi unha imaxe que quedou aí para o proxecto. E outra cousa foi que nos topamos coa realidade. A utilización de tecnoloxía digital na empresa era nula, salvo para o departamento de contabilidade. É dicir, non tiñan modelado de 3D, non tiñan mecanizado, nada. Facíano todo a man, que para nós era algo moi interesante. Pero é aquí un problema que atopamos, que para facer os moldes, os másters, as matrices, traballaban en escayola e tiñan unha cantidade de roturas impresionante, e os artesanos desesperábanse cando había algunha cousa moi complexa. En concreto coas asas das tazas, das xarras, etc. Bueno, entón dixen, bueno, pois vamos a facer ben as asas. Saiu esta idea de traballar a asa como elemento principal da colección. Recordo que nos pediran 6 pezas na colección. Finalmente creo que saíron 16. Con todo isto de aproveitar os moldes. Entón, o que fixemos foi empezar a bocetar, modelar en 3D, facer algunhas impresións en 3D das pezas para levar e que viran, digamos, como podería ser a colección, e sempre xogando co recurso do aro este da asa, vale? Como elemento principal da colección. E poñovos esta imaxe porque é moi representativa do proceso do proxecto. O que fixemos foi imprimir as asas en 3D con estereolitografía, por sinterizado láser. E na imaxe da vosa esquerda podedes ver as pezas torneadas a man en cerámica e as asas impresas en 3D. Para eles foi moi importante porque evitaban moitas roturas, solucionábamos o problema, non? E podían aproveitar estas pezas para facer os moldes para a fabricación. E estas son algunhas fotos das pezas impresas en 3D. É moi importante a comunicación do proxecto. Entón, ti tes que transmitir, da igual que o fagas nun render, nunha foto, nunha maqueta, pero a comunicación ten que ser clarísima. É dicir, unha persona que está diante túa, que non coñece nada do proceso que seguiches para facer o deseño, e que en 15 minutos tes que explicarlle, ou 10, tes que explicarlle de onde sae a idea, como a queres facer, defendela,
pois tes que xogar moito coa imaxe. Para nós eso, pois, ao final é parte do día a día. E aquí podedes ver un pouco o resumo das pezas, non? Pois 3 diferentes xarróns coa mesma asa, candeiros de diferentes tamaños, colores, e recuperamos unha técnica que eles a tiñan olvidada, que era a pintura con degradados, que a facían, pero non sei por que a deixaron de facer, porque empezaron a traballar con calcas, etc. Entón, bueno, diferentes formas, colores, bandexas, contenedores, bueno, xa vedes, non? A colección foi crecendo, foi medrando, perdón. Bueno, outro exemplo é esta mesa que fixemos para Movenia, a empresa dos dormitorios, que traballaban con tablero chapado, e o que fixemos foi incluir un novo material e proceso na empresa, que foi o grés tintado en masa. E fixemos esta mesa cunha base de grés, cun artesán da zona, e despois o sobre en taboleiro lacado ou chapado. Ben, bueno, cando empezas a traballar así coa artesanía, de seguida empezan as empresas, poden interesarse, sempre te din, hostia, me gustaría hacer algo no igual, pero gustaríanos, bueno, pois traballar con artesáns e tal, e sacar un produto por este camiño. E contactounos Luis Eslava, o director creativo de POT, que é unha empresa de iluminación de Totana, unha localidade de Murcia. Bueno, fomos ali, pareceunos interesante. É unha localidade que o único que fai as dúas principais economías son a gandería porcina e o barro. E hai xente que de feito dedícase ás dúas cousas. Pola mañán está cos porcos e pola tarde co barro, que podían, bueno. Entón, Miguel, o fundador da empresa, era un rapaz, estudiou diseño en Valencia e traballou con Sancal, creo, durante uns anos, e volveu a Totana coa intención de facer algo para revivir esta artesanía, que estes talleres volveran a traballar. Montou esta empresa de iluminación, que se chama POT. Entón, bueno, fomos a visitar os talleres, a coñecer o proceso, aínda que xa tiñamos al menos unha lixeira idea de como se torneaba a cerámica, pois coñecer en profundidade as particularidades da zona, non? E, bueno, surdiu a idea de traballar a artesanía, o feito a man, coa tecnoloxía LED. A min interesaba moito que a forma viñera das mans do artesán, é dicir, que non fora con moldes neste caso, senón que fora feito a man. Bueno, empezamos a traballar esta forma que vedes aquí, que é como unha especie de tallín, e, bueno, ver as cores que podían ter, etc. Estas son as imaxes que utilizamos para comunicar o proxecto, unha especie de moodboards con algún boceto, material. Este é o resultado. Son dous corpos, digamos que o exterior, a campana, está torneada a man, e o central, que é onde está a estructura, onde está a placa LED, está feito por molde. A colección medra en diferentes tamaños, diferentes versións de mesa ou de pé. E, bueno, outro proxecto, en este caso en madeira, outra empresa da zona de Valencia que se chama Omelet, é unha empresa nova que traballa principalmente en mobiliario doméstico, residencial e para ámbitos públicos, para ámbitos contract como hotéis, restaurantes. Encargáronme a diseñar unha silla nova para eles. De feito, foi a primeira silla do catálogo deles. A partir deste detalle, surdiu a colección. Non sei, suxeríame
que podíamos traballar estéticamente a estructura e despois un tableiro curvado de contrachapado. Este é o resultado, non? Claro, cando son unha empresa nova e fan unha inversión nun molde que para outras empresas non é moito, pero para eles que estaban empezando, había que optimizar tamén a colección. Entón fixemos as dúas versións. Fixemos esta de madeira e despois fixemos esta con estrutura de metal. Aquí podedes ver un pouco como comunican eles. Un proxecto feito en Alicante dun restaurante. E de feito agora acaban de entrar dunha universidade esta colección enteira para amueblar toda a residencia da universidade. Un restaurante de Francesc Rife en Valencia, cos taburetes. O que intentamos nesta colección foi que tivera que tivera carácter, pero que puidera estar en cantos máis ambientes diferentes mellor. Eso ao final a empresa interésalle, non? Entón, con esta colaboración entre Omelet, esta editora, esta empresa de marca de muebles, e POT, a iluminación, o que fixemos foi unha presentación conxunta en Barcelona na Semana do Deseño. Non hai que olvidar que ao final, cando tes un estudio, pois tes que promocionar tamén o traballo, non? E non solamente coas redes sociais, senón con eventos como este, en espacios pequenos, pero que axuda tamén a que a empresa, digamos, comunique o seu produto xa non solamente en feiras, senón en entornos tamén máis culturais, como pode ser a Design Week de Barcelona. Démonos de conta que, digamos, que os produtos facían, digamos, match, non? Que funcionaban moi ben. E de aí surdiron varias colaboracións con eles. Aquí presentábamos estaba a colección Terra, e despois, que é a das cadeiras, e despois presentábamos esta colección de taburetes e mesiñas feitas en madeira maciza. Para min eso era moi importante. Digamos, Omelet queríase posicionar nun tipo de produto de calidade. Querían traballar con madeira maciza. Surdiu esta idea de traballar formas moi sinxelas, pero con un xesto, por exemplo, na pata, que lle dera identidade á peza, vale? Esta é a particularidade. É moi sinxela, pero a nivel calidade os materiais que se utilizaron pois dabanlle esa presencia, non? Queríamos algo rotundo. E aquí vedes, por exemplo, o proxecto de Sandra Tarruella no Centro Botín de Santander. Outro proxecto, igual que en Sancal, na empresa que vos falaba antes, de tapizados, con Omelet, digamos que está sucedendo un pouco o mesmo, non? Estamos seguindo un camiño de crecemento, de evolución. Despois da experiencia da primeira silla de madeira de terra, pensamos que sería boa idea lanzar ao mercado un produto, digamos, un básico, vale? Un básico que acompañe a outras pezas. Que fixemos? Fomos a un fabricante de curvados e buscamos, eles normalmente ofertan, digamos, teñen unha biblioteca de curvados estándares, non? E o que fixemos foi coller uns curvados, digamos, que xa tiñan eles en necesidade de fabricar moldes novos e adaptalos a un deseño, digamos, pois como podedes ver aquí, moi sinxelo, casi que era unha revisión da silla aquela da cociña que estaba laminada en, non sei se recordades as sillas da cociña que eran tubo e taboleiro, pois, pero estudiamos as proporcións, a estética para facer, digamos, e traballamos os brazos desta maneira para darlle un pouco máis de carácter con ese voladizo no reposabrazos. E xusto de utilizar eses elementos estándares surdiu esta colección. Máis exemplos de colaboracións con empresas. Como vedes, colaboro moito con empresas. Para min, cando dis que és diseñador industrial é porque traballas coa industria. Entón, pois,
é moi importante esta relación coas empresas. E unha delas, por exemplo, a Cava, que é unha empresa moi importante, Premio Nacional de Deseño, pois chamounos para diseñar outra silla. A verdade é que entramos nunha época de diseñar sillas que chegou un momento que parecía que non nos iban a dar as ideas. Pero bueno, enseñovos isto por unha razón. Eles están especializados en mobiliario para oficinas, espacios públicos. Claro, unha silla deles o mellor tiña máis de 30 pezas, porque entre pezas inxectadas en plástico, tornillerías, variacións para poñer pois elementos como bandexas, etc. Claro, buscaban unha silla moi sinxela, extremadamente sinxela, perdón. Nos, para, digamos, nestas primeiras fases de comunicación co cliente, o que facemos é enseñar este mapa. É un pouco o que hai no mercado, facemos unha observación do que hai no mercado, clasificamos un pouco por onde van as tipoloxías, o sea, dentro desa tipoloxía, os estilos ou os materiais que se utilizan, e os tres conceptos principais marcámoslos aquí, e o punto vermello que vedes aí, o círculo vermello, é, digamos, hacia onde queremos irnos en canto a estilo. Isto xa lle dá ao cliente unha dirección de cara a onde vas, non? E todo isto sen enseñarlle ningunha idea todavía. Outra cosa que analizamos, claro, o movimento, digamos, o proxecto non nos permitía grandes variacións. Tiñamos que ser axustarnos moito á tecnoloxía que utilizaban eles, os procesos e os medios que teñen. Entón, unha das cousas que traballamos foi o respaldo, o que formalmente o que fixemos foi a vosa esquerda tendes os respaldos do catálogo de Acaba, do cliente, e a dereita respaldos do, digamos, de referencias da competencia. E o que fixemos foi empezar unha forma que se diferenciara dentro dun catálogo e dos outros. A nivel conceptual, o que queríamos era traballar como unha especie de folla, algo moi lixeiro, unha estructura moi fina, moi delgadiña, traballar en dúas partes para poder customizar, é dicir, respaldo e asientos separados. E como vedes, toda esta comunicación axuda tamén a construir o discurso do proxecto, non? Con estas imaxes, ao final, vas construindo é un apoio para despois facer a presentación ou comunicar despois cando é o lanzamento do produto. E, bueno, aquí vedes as primeiras visualizacións do produto en 3D, e isto xa son fotografías da silla, non? Fixórense variacións, tanto en acabados, con brazos, butaca baixa, etc. Ben, chegados a este punto, no 2018, a Fundación Didac, que é unha fundación de aquí de Santiago, convidoume a facer unha exposición sobre o traballo que levaba facendo durante un poquinho máis de 10 anos. Foi un momento, para min a verdade é que foi unha alegría, non? O sea, facer unha mostra aquí, enseñar o que faz, cando realmente non traballas aquí, pois, non sei, motivoume moito, e coincidiu con que unha fundación privada gastronómica de Madrid pediume que diseñara unha mesa. Dixen eu, bueno, pois se temos a exposición aquí, por que non diseñamos a mesa e a fabricamos en Galicia? A parte era unha mesa importante, son 3 metros de mesa. Entón, tiven a oportunidade de coñecer a Manuel, un carpinteiro de Bueu que é maravilloso. Con el desarrollamos a mesa esta, que é unha mesa feita en madera maciza de castaño. Aquí vedes como se compón. A pesar de que ten unha longitude e un tamaño importante, a mesa en menos de 10 minutos está montada, porque presentas as patas e no primeiro momento que metes a primeira parte do sobre xa está asentada a mesa, e o único que tens que facer é poñer os outros sobres e atornillar por abaixo.
instalamos esta mesa no espacio en Madrid e xusto este ano viu unha empresa de iluminación que quería facer un showroom en Nova York e encargáronos 2 mesas como estas. E, claro, dixeronme, bueno, e onde la fabricamos? En Galicia. Falei con Manuel, Manuel asustouse un pouco, dixo, pero como vamos a mandar este volumen a nada, perfecta. De feito, mañán inaugurase o showroom en Nova York con estas 2 mesas feitas aquí. Ben, pasando á iluminación, este foi un dos últimos proxectos que me encargaron. É moi diferente dos proxectos que fixen de iluminación anteriores. Digamos que os procesos industriais non tiñan nada que ver coa artesanía. Foi un encargo de Faro, unha empresa de iluminación. O que me pediu foi unha lámpara portátil. Este, digamos, foi un dos primeiros bocetos que diseñamos, xa bastante definida a lámpara, os componentes que necesitaba para a súa produción, e o que vimos era que interesábamos que esta pantalla que vedes aquí, esta parte, fora móvil. O sea, o que tiñamos era, eles deronos un sistema de LED que tiñan diseñado eles e non sabían que facer con el. O que fixemos foron con esas tripas compoñer o produto. E a idea foi un cilindro e unha campana. De tal maneira que digamos, é unha configuración estéticamente, digamos, casi un icono de lámpara, non? O icono se te imaginas unha lámpara e a pantalla e pé. Pero o que queríamos era que isto tivera certa interacción. Porque cando estás no exterior, unha lámpara portátil ao final o que faz é levar a terraza, tela no xardín, que sexa versátil, non? E traballamos o concepto tamén de linterna. É dicir, collías a pantalla, dabas a volta, xirabas e, tiñas un pequeno foco. De outra maneira tamén se podía colgar e ter unha lámpara encima dunha mesa da terraza. Aquí vedes, non? Podes subir e baixar para ter máis intensidade ou menos. Fotografías que fixemos no estudio, pois eso, na terraza, nun campo de millo, no mar. E, a verdade é que está funcionando ben. É unha das, a batería é unha das máis largas do mercado. Este ano deronos o German Design Award e o ano pasado recibiu o Red Dot. Ao final tamén, pois mira, estes recoñecementos danche tamén motivos para seguir traballando. Os últimos proxectos que vos enseño son outros proxectos que non teñen que ver con empresas, pero que foron encargos en outro sentido. The Table Knife Project é un encargo feito por unha diseñadora e comisaria de exposicións e unha empresa que fabrica coitelos de moi alta calidade. Entón, cando nos fixeron o encargo, dixeronos, tendes que traballar, deronos unhas follas, explico, perdón, esquecíame dunha cousa. Este proxecto xurdiu na pandemia. Eles querían axudar a un restaurante que era cliente deles, que claro, levaba meses pechado. E dixeron, pois facemos unha colección de coitelos e o que se venda vai para o restaurante. Chamaron a uns cuantos diseñadores a min a verdade é que nunca diseñara un coitelo e dixen, pois mira, apetéceme. E ademais coa excusa de vir a Galicia, porque fixen aquí tamén. A empresa é de Barcelona, pero quixen traballar con artesáns de aquí. Fixen varias probas. Unha delas foi traballando cun cesteiro de Sanxenxo, Enrique Taboas, que, animo vos a que o convidedes aquí, porque o que sabe este señor é moito. Dixenlle, Enrique, quero facer algo coa cesta, coa técnica da cestería. E conseguimos facer este mango que non leva ningunha cola, é todo coa técnica, inspirado nos coitelos xaponeses, etc. Ben,
bueno, aquí tiñamos un problema con tema de, bueno, limpeza, etcétera, non? Pero, bueno, estéticamente era moi atractivo. Pero eu non vía viabilidade, eu quería que os coitelos se venderan porque ao final a finalidade era axudar o restaurante. Entón, bueno, aquí vedes algunhas imaxes. Foi unha pena porque tiven que romper o mango porque só me deron 2 follas de coitelo e tiña que facer as 2 iguales. Entón, pois mira, quedei con ele. E a outra proba foi con Adrián Pena, un torneiro da zona de Vigo, que xa traballara con el e tiña moitas ganas de volver a... Entón, metémonos no taller, e eu fun con bocetos, formas e tal, e dixenlle, por que non... O sea, el facían, por que non descentramos o mango, non? Perdón, o eixo do torno, traballamos con 3 puntos, 3 eixos, conseguimos esta forma que ao final a nivel ergonómico era moi agradable e ademais pois, para deixar o coitelo apoiado perdón, bueno, daba outro aquel. O fixemos enteiramente en madeira, as pezas digamos de suxección estaban feitas en buxo, que un buxo, Adrián, o que ten é que cando hai temporales ou algo así e queda algún resto de madeiras, pois vanllas pasando, non? E claro, unha peza tan pequeniña, pois sí que merecía ese detalle, non? E bueno, este é o resultado, non? É curioso porque en canto abriron a venda online dos coitelos, ás 2 horas estes estaban vendidos, creo que acabaron en Los Ángeles. E o último proxecto, Kilómetro Cero, que tamén xurdiu na pandemia. Sanna Volker, unha comisaria de deseño sueca, pediunos a varios diseñadores facer un proxecto que para unha galería suiza, un proxecto e o único condicionante era, como estábamos na casa e non podíamos sair a 1 kilómetro a redonda ao redor en Barcelona, propúxonos, pois eso, traballar con algún taller ou no estudio, facer unha peza sen sair dese kilómetro. Claro, cando ti tes unha rede de artesáns ou talleres que colaboras con eles, pois ao final tiras aí, non? Eu tiña un ebanista ali no barrio, o estudio tamén está ali ao lado da casa, e dixen, bueno, vou ver que teño por ali. Eu tiña un tabuleiro curvado destes que utilizaba para outros proxectos ali no estudio, e pensando e tal, dixen, e por que non traballamos un banco? Ademais, nese momento, non? Que non podíamos sentarnos unha cara un doutros, o tema das conversas estaba como tiñas que manter a distancia, e para min o banco era como un elemento de, non, de un concepto importante para traballar, non? Pensando nese momento no que estábamos confinados. E ademais, pensando en Barcelona, que a nivel urbano os bancos parece que están desaparecendo porque as terrazas dos bares invaden as rúas, pois para min era tamén un símbolo de un motivo para proxectar isto. Entón nada, collemos este tabuleiro, démonos de conta que sentados en un sentido era bastante cómodo porque axudábache ergonómicamente a erguerte. Entón fun onda Santi, un carpinteiro co que colaboro, e diseñamos a estructura, a base, as patas do banco, e, este foi o resultado. É unha cosa moi sinxela, un pouco na liña do traballo de estudio. E gustaríame acabar con esta frase, empezaba con unha miña, agora acabo con outra de outra persona, dun profesor da Bauhaus que decía que o deseño non é unha profesión, senón unha actitude. É certo, porque, como moitas profesións, ao final o que tens que facer ti, o sea, desde o meu punto de vista, é unha actitude de cara a formarte continuamente, porque nunca acabas deixas de aprender, ter un diálogo coa xente, co cliente, é unha actitude tamén, depende como vayas tamén, pois ao final o traballo pode ser máis fácil ou máis complicado, a resolución de problemas, pensar en resumen, facer a vida mellor para todos, desde que comezas o proxecto ata o usuario final que vai disfrutar da túa butaca ou da túa lámpara.
Hasta aquí a miña historia. Creo que non me dixo nada. Agradecervos a invitación a estar aquí. Espero que que vos gustara. Moitas gracias. Bueno, non sei se alguén ten algunha pregunta ou algo, ou algún comentario. Crítica tamén son ben recibidas. Perdón? No noso estudio agora a estructura é moi pequena, somos 2 personas. O que pasa que, a ver, é o que dicía antes, ao final tes unha rede de colaboradores, é dicir, para a fotografía contas con unha, é dicir, non, eu non teño un fotógrafo en plantilla, pero, por exemplo, para a comunicación, se necesitamos, por exemplo, agora mesmo, esqueceime de non, bueno, de decir, pero como non teño proxectos todavía que enseñar, agora mesmo estou de director creativo na empresa Emotional Light aquí de Santiago, que era antigua Arturo Álvarez, por exemplo, aí estás traballando tamén a oficina técnica da empresa, xa casi como que forma parte do estudio. Entón, temos unha, eso, é unha, perdón, unha estrutura pequena, pero está viva. Ao final, según o proxecto vai medrando ou vai encollendo. Pero principalmente o núcleo, dúas, tres personas como... Non, realmente, a ver, si hai funcións, por exemplo, a persona, digamos que céntrase máis na parte de desenrolo, é dicir, de formalizar eses planos ou de tal, pero todo eso ponse en común. É dicir, non sae un proxecto sen que este aprobado ou unha proposta sen que este aprobada. Despois cada un pois sí que vai facendo as súas labores. A min ás veces pois tócame máis viaxar e falar cos clientes, pero sí, é unha cousa bastante fluida, non temos, digamos, unhas tarefas uns límites moi marcados. Entón, nese sentido... En que tempos podedes estar empregando en desenvolver o proxecto? O sea, cando nos falas desas sillas, taburetes, pois estos son procesos que son un mes, un ano, 3 anos? Pois mira, aí hai factores que non depende soamente de nós. É dicir, cando ti presentas un proxecto, por exemplo, a butaca que vos enseñaba, creo que foron 5 anos, ata que se presentou. Desde que se presentou o brief. Pero non depende soamente, o sea, digamos que os proxectos non son lineais, non colles un e ata que acabas, non, están aí, vas facendo unha cousa, mándase o proveedor os planos para que faga unhas pezas, esperamos, chegan, evalúanse, entre medias hai moitas cousas dentro da empresa que tamén afectan os ritmos dos proxectos, é dicir, agora mesmo, por exemplo, xa se está traballando co de Milán 2023, o mes que ven teñense que facer fotos. Entón, aquí pois hai momentos que sí que aceleras, outras pois... E a min eso vaime moi ben, porque tamén é certo que cando tes un proxecto e podelo deixar ali no estudio que respire, cando o ves 3 semanas despois, parece que vai parecer que estou un pouco tolo, non? Pero o proxecto fala, porque daste de conta de que o mellor esa curva ou ese detalle non é o que che pide, non? Entón, os ritmos son lentos, o sea, non é como en outras disciplinas do deseño que, venga, pam, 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 e xa está feito. A min tampouco me gustaría. Por experiencia, creo que os tempos hai que, bueno, o meu pai é cociñeiro, tamén o tema de cociña lenta gústame máis. Falando tamén un pouco da realización do teu estudio, cales son, sabemos, os debuxos, os primeiros dos
proxectos, as primeiras ideas, os primeiros conceptos, e logo que outras ferramentas traballades, que tipo de software, ou que tipo de outro, ata que chegamos a tipo, 3D ou... Pois, bueno, modelado 3D. Con que tipo de programa? Sí, traballamos principalmente en Rhino, Ceros. Máis que nada pola versatilidade que nos dá para traballar, despois pasarllos ás empresas, digamos, os archivos pertinentes, porque a verdade é que é bastante versátil este. E despois, pois, impresión 3D limitada, non temos unha, pero bueno, sírvenos para traballar, un pequeno láser, e moita maqueta a man. Porque iso tamén te axuda a pensar, O sea, a velocidade a veces non disfrutas da paisaxe. Entón, ao mellor ás veces cando vas máis a modiño, dache máis tempo a pensar ou entón, bueno, eso é, digamos que é o principal. Debuxo, modelado, maqueta, antes do modelado a veces, porque a veces a maqueta tamén é como dibuxar en 3D. Colles unha folla de papel, cúrvala, pegas por un lado, tal, non sei que. Sí, traballamos principalmente con eso. Ás veces emocionámonos e collemos algún tal, pero non, principalmente cousas que poderíamos ter na casa. É dicir, que se non tiveramos unha impresión 3D ou non pasaría nada, faríamoslo igual. Al delegado? Non, a ver, non sei, que vos vou decir unha persona que cambiou 3 veces de carreira. Non, a ver, acabei os ciclos, eso sí. Moi importante, sí, que non o dixen antes. A ver, para min é moi importante que, por exemplo, un diseñador sexa capaz de entender a xente que está na produción. É dicir, cando vas cun diseño, cun plano, co que sexa, tens que entender tamén que en cada empresa, en cada industria, teñen a súa maneira de facer. E aí descubres moitas cosas novas tamén. E a xente que está traballando aí, os técnicos, teñen a súa maneira de facer. E tes que, digamos que, ten que haber diálogo entre as dúas partes. Por exemplo, eu teñome topado en talleres que chegas ali e dinche, eso non se pode hacer. E outros que din, e como faríamos? É moi diferente, por eso falo da actitude. É moi importante eso. Eso é unha maneira. E despois, consellos, non sei, que ao final que vos guste o que queredes facer, que vos motive, porque xa vos digo que eu, en canto collín da man o tema do diseño de produto, non o soltei. Porque gústame, paso horas e horas, teño que frenarme para non estar o fin de semana facendo algo, entón, pero tamén, bueno, e ademais temos unha responsabilidade de cara a lanzar cousas novas. O sea, non ten sentido presentar coleccións cada ano como se isto fora a moda, que a moda pode ser moi boa tamén, pero certo tipo de moda, e o sector do hábitat está collendo este ritmo, é dicir, un ritmo de presentar non sei cantas coleccións o ano, cada ano, a veces para min sen sentido ningún, e temos que ser coherentes cos materiais que temos, os recursos, como os utilizamos. Antes falábamos de sacar a madeira dos montes, pero tamén é sacala de maneira coherente. Non sei, decirvos que collades o que vos gusta de verdade. É dicir, podedes estudiar agora isto, pero o mellor dedicadesvos a outra cousa, pero seguro que aprendedes desto, sacades coñecemento. Tamén penso que é moi importante a formación, por eso cando me chamastedes para vir aquí é moi importante que existan estes tipo de estudios, porque fai falta xente que sepa traballar ben. Non é cuestión solamente de saber dominar un programa informático, senón de coñecer o material e traballalo, non? Por exemplo, na artesanía estamos faltos. O sea, hai xente que está desaparecendo
que ese coñecemento, ese valor, estáse perdendo. Unha técnica, un material, eso é moi importante, que a xente tome relevo deso. A min, bueno, fun polo camiño do deseño, pero se me planteara agora, o mellor o que me metiera a aprender a soplar cristal ou a traballar a madeira, non sei. Entón, creo que tendes unha boa oportunidade de coller este camiño, porque fai falta. Gracias a vos.